Moi boa xente, que tal, como estamos? Aquí co café de boa mañán fago este vídeo para anunciarvos, para contarvos que estamos chegando ao final da terceira tempada de O Radar. Quedan os últimos programas, quedan as últimas entrevistas, porque cara a finais de xullo baixaremos a persiana e descansaremos durante unhas cuantas semanas, mínimo ata mediados de setembro. Pero bueno, eso é outro cantar. E digo descansaremos porque, como digo, máis ou menos en setembro ou outubro comezaremos cuarta tempada que estará chea de novidades. Pero antes de que todo eso pase, antes de que chegue o novo, antes de que rematemos con esta tempada, quero preguntarvos se hai algún grupo ou algún artista que queredes que pase nesta recta final. Poñede nos comentarios todos aqueles que queredes que veñan por aquí, xa sexa para este final ou se non é posible que os traigamos antes de que paremos en verán, pois empezar a traballar con eles para que estén na nova tempada. Tamén quero aproveitar este vídeo para agradecer a todos os que perdedes un minuto en ver o contido, en mirar as conversas, as compartides, dades feedback nos comentarios por privado, nas redes, da igual. Gracias a todos, de verdade, porque sen vos isto non teria sentido. E sobre todo, e por suposto, e o máis importante, gracias aos máis de 50 artistas, moitos máis que quedan por vir, que pasaron nesta tempada, que confían en esta pequenísima ventana para falar do seu proxecto, para falar de vida, para falar de música, para falar de comida, para falar do que sexa. De verdade, gracias a todos e cada un, porque para min é un auténtico placer conversar con todos os que por aquí pasaron. Xente, preparádevos porque chega ao final, pero non estés preparados para o tremendísimo final que imos a ter, porque pedazo conversas que se veñen nas próximas semanas. Moitísimas gracias de novo, xente, e vémonos na reta final de O Radar. Ah, cuidado, antes de irme, en agosto non teremos conversas, pero teremos unha serie de vídeos novos que estrenaremos, que testearemos novo contido para a cuarta tempada, que creo moi seguramente, o sea, o teño, pero vamos, fijísimo que sei que os vai a gustar, porque o que estamos preparando para o mes de agosto e para a nova tempada, canela en rama. Agora si, xente, moitísimas gracias, eu quedo aquí tomando café, vémonos nos concertos, nos festivales, nas redes e, sobre todo, onde haxa moi boa música en directo. Chao, xente!